Moi boas, eu son Manuel Lexon González e esta é a miña canle. No vídeo de hoxe quería falar dun videoxogo que a min me encanta e que ten un tutorial extremadamente interesante, pero xa falarei dele en detalle en outro vídeo. No vídeo de hoxe quería comentar unha pequena cuestión que ten este tutorial que a min me resulta moi peculiar. E é que Hollow Knight, pregunto eu, ten un tutorial, 2 ou ten 3 seccións de tutorial? Normalmente, cando falo con distintas persoas sobre Hollow Knight e sobre o seu tutorial, a maior parte da xente dime que consideran que o tutorial chega ata o falso cabaleiro, despois de pasar a primeira zona, que é claramente un tutorial de aprender a xogar, e despois nos cruzamentos esquecidos, que son o núcleo central do tutorial, onde un aprende a xogar perfectamente e que remata co primeiro xefe. Algo moi habitual na gran maioría de tutoriais en distintos videoxogos. Primeiro vanche ensinando como xogar, distintas mecánicas, cousas, tal, localización, se un RPG ou algún sitio así, e rematas, pois, cun primeiro enfrontamento co primeiro xefe de todos, non? É o normal, tamén pasa en Blasphemous, por exemplo, que outro Metroidvania, que a parte máis tutorial realmente remata cun xefe, ensinanche a xogar e culmina cun xefe. Pero, na miña opinión, Hollow Knight, o tutorial de aprender a xogar, non remata cando derrotamos o falso cabaleiro e rematamos ese primeiro desafío que supón derrotar o primeiro boss. Para min, iso é un punto, por suposto, importante, pero considero que ainda vai máis alá. Considero que o tutorial remata cando derrotamos a Hornet no sendeiro verde, na senda verde. Cando digo que o tutorial remata con Hornet, non o digo por esta lógica de que sempre se vai aprendendo máis novas mecánicas conforme se vai xogando un xogo. Iso é o natural, especialmente nun Metroidvania, onde un dos atractivos é que vas desbloqueando novas habilidades que che permiten non só sortear os obstáculos puntuais de enfrentar mellor inimigos ou así, senón que tamén che permite acceder a novas zonas, relacionarte de outro xeito co entorno e este tipo de cuestións, non? Eu refírome a algo bastante máis básico, elemental, central, nuclear. E o que quería facer con este vídeo é basicamente expoñer a miña argumentación de por que eu considero que o tutorial de Hollow Knight ten 3 partes. Unha primeira parte en que se aprende a xogar, unha segunda parte que é o tutorial definitivo e logo unha terceira parte que é o exame final do tutorial que remata con Hornet. Así que, imos alá. A primeira sección do tutorial é bastante obvia e bastante simple. É unha parte en que os xogadores teñen un espazo completamente seguro para aprender a xogar con calma. Empezase nunha pantalla na que non hai ningún tipo de perigo, hai que aprender a moverse e a atacar nesas primeiras zonas, nas primeiras partes de todo. Presentanche un par de inimigos bastante fáciles que che poden matar, pero que tamén che ensina a ver como se comportan os inimigos a nivel xeral, que hai algúns que van a estar o seu rollo, outros que che van a atacar, que hai enemigos e que cando te tocan te fan dano, cousas moi básicas. Esa primeira sección do tutorial, creo que se chamaba a Senda do Rei, por aí seguramente non é unha parte do vídeo logo, mentre o edite ou algo. Pero iso,
nesa primeira sección do tutorial, é unha sección só de aprender a xogar. Aí o xogo quere que ti aprendas a moverte e que aprendas os controis básicos e as cousas que podes facer. Só podes facer 4 cousas que son moverte, atacar, saltar e logo curarte usando a alma, concentrarte e curarte. Son cousas moi básicas e o tutorial intenta ensinarte da forma máis orgánica posible. O de curarte, bueno, teñe que poñer un cartelito, pero ainda así intenta ser orgánico, contido, pequeno, para que aprendas a moverte, simplemente iso. E esta é unha parte que todo o mundo está de acordo, pois, lógicamente, que é unha parte do tutorial, pero prácticamente ninguén considera que o tutorial de Hollow Knight remate aí, porque logo ven, pois, a seguinte sección da que imos falar, que son os cruzamentos esquecidos. Os cruzamentos esquecidos é unha zona tan boa, que funciona tan ben como tutorial, que é que teño moitas ganas de en algún momento facer un vídeo moito máis longo, moito máis detallado, analizando en detalle todo o que fai, porque de verdade, xurogos que para min, polo menos, é o tutorial definitivo. Toda a esencia de Hollow Knight como videoxogo está concentrada nesa única zona, que a mesma zona pola que pasas cheas de veces, montes de veces. É que iso, é unha zona absolutamente central. Eu analiceina bastante, teño reflexionado moito, e é unha zona que de verdade é increíble. E o nivel de tutorial é perfecta, porque acaba de ensinarche o xogo na zona anterior como te podes mover, saltar, que hai inimigos. Agora aparecen inimigos, pero moito máis variados. Hai inimigos que fan moitas outras cousas. Hai inimigos que voan, que xa había antes, pero agora hai inimigos que tamén xa lanzan proxectís. Hai inimigos que van polo chan, pero agora te persiguen. Algún que simplemente te persigue, outro que te persigue a saltos, que fan distintas cousas. Hai inimigos con escudo, que se protexen. E logo che intentan contraatacar. Hai inimigos que lanzan ondas expansivas, ataques a distancia pero terrestres. Hai inimigos que fan 2 de dano, o cal é algo que non é super habitual ao longo do xogo, pero que vai aparecer a posteriori. E xa na primeira zona nos están ensinando que hai inimigos que fan iso. Hollow Knight, os cruzamentos esquecidos, é que, xurobolo, cústame a veces expresalo ben, pero que é iso, os cruzamentos esquecidos é un microensayo do que é Hollow Knight. Todo o que te vas a encontrar ao longo do xogo o encontras antes nos cruzamentos esquecidos. Todo o demais son iteracións, tanto nos inimigos, como no espazo, como en todo. Tes todos os tipos de obstáculo, tes absolutamente todo. Non me quero poñer a enumerar todo agora, porque este non é o vídeo para enumeralo, pero se algún día me aburro suficiente e me apetece, o mellor fago unha análise super exhaustiva do que son as virtudes deste tutorial, de todos os rincóns dos cruzamentos esquecidos. Pero, a nivel do que nos interesa neste momento, que é de marcar ben as distintas partes do tutorial de Hollow Knight, os cruzamentos esquecidos, xa digo, como é para min o tutorial definitivo, e ten tantas cousas e se aprende tanto e ensina tantísimo, pois é normal que a xente o teña asociado a ser o final do tutorial. Ademais, é unha zona que, xa a primeira zona que che ensina que o camiño non sempre vai en liña recta, senón que hai moitos desvíos, cousas, camiños, voltas. Hai zonas que non tes accesibles e necesitas unha mellora para logo poder avanzar unha vez tes a mellora, e cho introduce de unha forma super guai, moi interesante e increíble, e que a min me encanta, xa digo, sublime. E logo, sobre todo, moi importante, o que a xente máis utiliza para marcar este tipo de cousas, a cuestión dos xefes. Nos cruzamentos esquecidos, a falta de un, hai dous.
xefes. Un que é máis un mini xefe, aínda que parece ser que o propio xogo o considera un xefe, pero que non ten tanta cousa, é a Nightgrus, ou como se chamen eses bichitos, esas mosquitas. E a Nightgrus, pois iso, eu non o considero como tal, e ademais é completa e absolutamente opcional, pero pois non é difícil encontrarla por aí, e é unha primeira aproximación a este concepto do xefe. E logo está, por suposto, o falso cabaleiro, que é o xefe que hai que derrotar para poder seguir avanzando coa historia e coa exploración de Halloween. Pero estes dous xefes non son simplemente xefes, non son simplemente inimigos duros, que tamén introduce o concepto de que o xefe ten unha música de batalla propia, teñen moita máis vida, así que che poden facer máis dano. Pero, sobre todo, o principal que teñen estes xefes, que é super interesante a nivel de tutorial, é que os dous xefes son versións melloradas de inimigos que hai pola zona. Porque a Madre Grus é literalmente un Grus, unha destas mosquitas, pero máis grande, con máis vida, un patrón ligeramente diferente, porque os Grus simplemente voan por aí, e a Nightgrus ten un patrón de ataques, de facer cousas, pero un patrón sinxeliño, fácil de pillar, fácil de esquivar os ataques, en que o entorno un pouco claustrofóbico pode custar un pouquiño, pero un xefe, pois iso, fácil, para que te familiarices e vexas, vale, os xefes son grandes, teñen moita vida e poden facer bastante dano. E logo, o que máis consolida todo isto é o falso cabaleiro, porque o falso cabaleiro é primeiro unha versión mellorada dos enemigos máis duros que hai na zona, contra os que podes practicar, e, sobre todo, é un xefe colosal. É posible, non o sei, porque non me din, pero é posible que o modelo do falso cabaleiro sexa un dos máis grandes en tamaño de todo o xogo. Si un bicho enorme que fai ataques ben timeados, cun patrón moi ben definido, cuns ocos para golpear e outros para esquivar, se iso non está berrando xefe, e se iso non é un tutorial perfecto, unha introducción perfecta ao concepto de xefe, eu non sei que é un xefe, entón iso está clarísimo. Os cruzamentos esquecidos dan unha idea perfecta do que é Hollow Knight como xogo, como experiencia. E se iso é así, por que eu digo que o tutorial sigue ata o Sendeiro Verde, ata que chegas a Hornet? Pois, porque, como xa dixen antes ao principio do vídeo, para min, Hornet é o exame final. Até este momento era a avaliación continua. Agora ven o exame final. A ver si de verdade aprendiches a xogar a Hollow Knight chegado a este punto, chegadas a estas alturas. O Sendeiro Verde contrasta cos cruzamentos esquecidos nunha cuestión moi simple. E é que o Sendeiro Verde volve a ser unha liña recta. Quero dicir, nos cruzamentos esquecidos tes un camiño polo que tes que ir, pero para chegar a esa parte do camiño podes dar moitas voltas, e despois podes abrilo e ao final é todo un cadrado, que logo ten varios camiños polo medio, pero a hora de navegalo, poderlo navegar como máis che interese, como mellor te pareza. Pero o Sendeiro Verde, ao final, é unha liña recta. A ver, sí, fai xiros e cousas, e así se vedes como é o mapa, e ten nun momento dúas rutas alternativas que podes coller ata chegar ao xefe, ata chegar a Hornet, pero, a ver, en realidade tanto ten, porque se non colles un camiño, colles o outro, os dous camiños te levan exactamente ao mesmo punto. E logo o Sendeiro Verde non ten casi ese aquel de que a zona se conecte tanto. E ademais hai un pequeno detalle, e é que Hornet nos está levando da man en todo momento. Nos cruzamentos esquecidos podíamos explorar, ir ao noso rollo, perdernos, e nos perdíamos, que non hai moito con de perderse, pero podíamos perder. Pero no Sendeiro Verde
non tanto. Porque sempre imos ter a Hornet guiándonos para onde temos que ir. Hornet vai nos levar á esquerda, aparecendo ao longo do nivel un par de veces, e logo vai nos levar arriba se non nos metimos no xa por iniciativa propia, indo arriba e explorando o camiño correcto. Hornet sírvenos de guía e lévanos cara onde ela nos quere levar, que é cara á zona do combate de xefe. Sí, en Green Path hai inimigos duros e hai dinámicas e cousas interesantes que te vas atopando por aí, pero iso sigue sendo moi contido, moi dentro de sí mesmo, dese espazo, dese ter que seguir en liña recta. Non hai outra forma de avanzar en Hollow Knight sin chegar ata Hornet, e tens que chegar ata Hornet usando o camiño que che mandan, indo por abaixo e logo subindo, indo á esquerda. Non podes ir por un sitio que non sexa ese combate con Hornet, e unha parte esencial do camiño é absolutamente común a ese punto. Logo, cando sexa para ir os páramos fúngicos ou fúngicos, os páramos, cando sexa para ir aí, podremos volver aos cruzamentos esquecidos e a partir dos cruzamentos esquecidos baixar sin ter que atravesar o Fog Canyon, o canón da néboa, ou non me lembro como se chamaba, sinto, teño os nomes mesturados en varias linguas, vale? Entón, temos que toda esta zona é un pasillo, un camiño que nos leva directamente a enfrentarnos a Hornet como xefe. E que características ten Hornet como xefe? Viñamos de dous xefes que son grandes, enormes, con barras de vida moi grandes, como corresponde aos xefes, pero tamén cun tamaño moi grande, con os patróns de ataque ben definidos e con bastante oco para facer as cousas. Son inimigos que ao final son lentos. Pero Hornet non ten nada disso de ser lenta nin grande. Hornet é como personaxe. É máis ben pequena, é máis alta que a ti, pero dentro do que son os estándares de inimigos de Hollow Knight non é especialmente grande, sobre todo cando falamos de xefes. É pequena, é moi rápida, é endemoniadamente rápida. Hai moitísima xente que o primeiro punto no que se frustra en Hollow Knight é Hornet, porque non son capaces de vencela. Se buscades comentarios ou falades con xente que empezase a xogar a Hollow Knight e así, Hornet é un punto, unha barreira, un bloqueo que fai que a xente se teña que pegar de cabezazos contra ela. E ademais, contra o falso cabaleiro, por exemplo, podías practicar contra os inimigos duros, as cáscaras guardiáns ou como se chamasen. Podías practicar con eles certas cousas, como os saltos da onda expansiva ou esquivar os ataques da maza, este tipo de cousas. Pero Hornet non. Contra Hornet non tes ninguna forma de practicar que non sexa pegarte especificamente con ela, porque ninguén ten o patrón de ataques que ten Hornet. Solo Hornet. Marca bastante o que é o rollo que se trae o xogo a partir de entón no que se refire sobre todo aos xefes. Sí, os xefes son inimigos grandes, duros, con varias habilidades, ocos para poderles pegar e ocos onde te podes curar, adoitan ser bastante grandes, pero tamén adoitan ser bastante rápidos. Bastante rápidos. De feito, despois de Hornet, os dous xefes que veñen teñen bastante mobilidade, ataques nos que se moven con rapidez e tal, e tens que ter esa rapidez para contestarles. Hornet, na miña opinión, é un exame final. Aprendiches a xogar a Hollow Knight? De verdade? Moi ben. Vence a Hornet e demóstrao. E se consegues vencer a Hornet, iso significa que estás capacitado para pasarte Hollow Knight. Se non consigues vencer a Hornet, sigo intentando. E no momento en que te poidas pasar a Hornet, sen ninguna dúbida, serás capaz de superar Hollow Knight. E nada, ata aquí o vídeo, o que eu quería dicir, ou o que eu teño que dicir. Vos, que opinades a este respecto?
considerades que o tutorial de Hollow Knight ten estas 3 partes que eu dixen, pensades que se me foi a pinza e que iso chega ata o Ponxo Cabaleiro, ou sodes desa porcentaxe de persoas que considera que o tutorial remata co Paso do Rei ou como se chame a primeira zona de todas. En calquera caso, deixade a vosa opinión nos comentarios, que pode ser interesante. Eu polo menos teño curiosidade de velo, que a min cotillar destas cousas sempre me gusta moito. E nada, logo, pois, cuestións de rigor. Se queredes ver máis vídeos, se vos gustou este e tal, pois, bueno, se vos gustou, dadelle o like. Se queredes ver máis vídeos do estilo, suscribídevos. Se queredes que a Can le avise, pois está da campanita, que non sei se alguén utiliza, pero está ben avisar por se acaso. E nada, por a miña parte, non teño máis que dicir. Así que nada, ata a próxima. Chao!